Boas tardes, señoras e señores concelleiros, secretario, interventora, público que nos acompaña, medios de comunicación. Imos dar comenzo ao primeiro pleno do mandato unha vez constituída a corporación, que é o pleno de organización, empezando polo primeiro punto da orde do día, que é a aprobación da acta correspondiente á sesión constitutiva do día 17 de xuño de 2023. Creo que xa foron informados, pero no borrador da acta inicial hai un error en canto a votos de candidatos que non optaron á reelección, por lo tanto non poden ter nin cero, nin nada, non hai votación, por lo tanto non pode haber cero votos algo que non houve candidatura. E, en segundo lugar, na acta figuraba por Esperta Monforte o nome de outra persoa distinta do concelleiro, que xa está correxido tamén. Por tanto, con esas correccións, sometemos a acta á votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao segundo punto da orde do día, que é a dación de conta da constitución dos grupos municipais. Por o informe de Secretaría, quedan constituídos 4 grupos. O Grupo Socialista, integrado por 10 concelleiros, o Grupo Municipal do Partido Popular, integrado por 4 concelleiros e concelleiras, o Grupo Municipal do BNG, constituído por 2 concelleiros, e Grupo Mixto Esperta Monforte Interior Galego Vivo, composto por un concelleiro. Portanto, isto simplemente a dar conta, non hai que aprobar nada. Pasamos ao punto 3, que é a periodicidade das sesións do pleno. A proposta que se trae por parte da alcaldía é a mesma que a de estes anos, que sea unha periodicidade mensual, é dicir, un pleno cada mes. Neste caso, como non chegamos aos 20.000 habitantes, podía ser cada 2 meses, pero queremos manter cada mes. E para tamén intentar facilitar que o público que queira poida vir aos plenos, pois seríamoslo convocando ás 8 da tarde, como ven sendo habitual. Non sei se hai unha intervención a isto. ¿Sí? ¿Dona Cati? Buenas tardes y muchas gracias. Aprovechar este punto de aprobación de la periodicidad del Pleno para poner de manifiesto que valoren la opción de la creación de un expediente electrónico, que ya se comentó aquí en alguna ocasión por mi parte en el anterior mandato, para que podamos entrar con contraseña los diferentes concejales de la corporación y poder tener más ordenados los puntos a tratar en los diferentes plenos, y que no se envíe, pues como se está enviando, un correo con toda la documentación, que a veces pues cuesta ponerla un poco en orden. Nada más. Muchas gracias. Muchas gracias. ¿Alguna intervención más? Bueno, pues entonces sometemos a votación a proposta, que é, como decía, unha periodicidade de un pleno mensual, excepto o mes de agosto, como tamén ven sendo habitual. O mes de agosto sería inhábil a efectos de plenos ordinarios, e o horario ás 8 da tarde. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 4, que é creación e composición das comisións informativas. Aquí a proposta que se trae tamén é exactamente a mesma que había. Se vostedes fixeron os números, verán que cos 10 concelleiros e concelleiras como número das comisións, sale un reparto de 6 para o Grupo Municipal Socialista e 2 para o Grupo Popular
e un para o grupo de Experta Monforte e BNG. Por outra parte, a proposta tamén é de crear dúas comisións como había hasta agora, unha que entenda dos asuntos do pleno en xeral e outra que é obligatoria creala por lei, que é a Especial de Contas, Economía e Facenda. Esas son as propostas que se traen neste punto. Non sei se hai alguna intervención. Sí, don Emilio. Bueno, non sei se don Germán quere falar. Don Germán? Non. Don Emilio? Ben, primeiramente, boa tarde a todos os presentes, darlle a benvida xa de forma, de xeito formal aos compañeiros novos que conforman a corporación. Nosotros estamos de acordo con esas dúas comisións. De feito, xa quero que conste hoxe, ainda que xa o fixamos por escrito, que participaríamos nas comisións, que sería na Comisión Informativa Xeral de Asuntos do Pleno Emilio Sánchez, suplente Manuel Luaces, e na Comisión Informativa, pois ao revés, o titular sería Manuel Luaces e o suplente. Eu entendo que nas comisións informativas o PP vamos votar a favor disto, ainda sabendo que o Partido Popular ten 4 concelleiros e terá 2 nas comisións informativas, o BNG tamén ten a mitad, e o Partido Socialista 10, e sería lógico que tuvese a mitad, ainda que entendo que sempre quedaría un dos concelleiros sin participar nunha comisión, e que entendo que debemos participar todos nesas comisións. O noso voto vai ser favorable. Gracias, don Emilio. Cati, ¿quiere intervir? Simplemente decir que nosotros también tenemos claro quién va a participar en las diferentes comisiones, pero entiendo que lo adecuado es presentarlo por escrito. No sé si quieren que se conste ya, lo podemos nombrar. Perfecto, gracias. Sí, hoxe non hai por que dicilo. Ustedes xa pasarán por escrito en secretaría para despois citar cando haxa reunións os membros de cada unha das comisións. Moi ben, pois non sei se hai alguna intervención máis, se non sometemos a votación. Bueno, pois sometemos todos a votación. Votos a favor. 16 votos a favor, votos en contra. Non hai, abstencións. Unha abstención. Pasamos ao punto número 5, que é nomeamento de representantes da corporación en órganos e entidades. Aquí na proposta que foi remitida na páxina 2 falta propoñer Escola Oficial de Idiomas, que si está na primeira folla pero non está na segunda. Entonces advertir de ese erro, ¿no? Y no sé si hay alguna intervención. ¿Cómo? Que é para o bloque, non? Perdón. ¿Usted quere intervir, Germán? Sí, boas noites a todos. Quería decir que se isto da Escola de Idiomas correspondelle ao Bloque Nacionalista Galego. Gracias. Don Emilio? Sí, brevemente, de feito fun quen puxo de alerta nestes días isto, e sí, aquí faltan, é certo que falta, pois normalmente, ainda que é unha delegación que se atribúe desde o Concello ao resto dos grupos, dos participantes da corporación, os membros da corporación, e alertamos se faltaba o Consello Escolar da Escola Oficial de Idiomas, e para que tuésemos unha representación cada concelleiro, aí onde está 4 do Partido Popular, un o BNG e un Experta Monforte. Supoño, quero pensar que esa representación iría ligada ao noso grupo, ou non sei se por outra banda o teñen pensado modificar. Muchas gracias, doña Cati. Non intervén. A ver, a Escola Oficial de Idiomas non sei por que ten que corresponder ao BNG, porque se vostedes se fijan nos colexios prácticamente están ocupados pola oposición, todos, e por tanto que colexios nos quedan para os 10 concejales do Partido Socialista?
Entonces, a proposta, evidentemente, que aquí non miña incluída, pero evidentemente xa temos neste momento, que era a compañeira Marina a representante, e vai seguir sendo representante. A proposta é que sea Marina, por tanto, este sea por o Partido Socialista, porque senón, en cual estamos nós? Entón, está ben ser generoso, pero o 100% parece excesivo. Eu non quero recordar a min cando me deixaron fora de ningún, non quero recordarme deso. Bueno, alguna pregunta máis? Si, ben, Es que é segundo turno, sí? Segundo turno, vale. non pretendo crear polémicas con isto, ni moito menos, simplemente baseándose noutros anteriores mandatos, no primeiro que participei, que casi todos os concelleros íbamos, evidentemente, se decide así, ben decidido está. Non creo crear polémicas, a menos por unha cousa que non nos trae máis que fazer traballo, nunha palabra, pero, bueno, se vostedes pretenden repartir así, ben feito está. Moitas gracias. Estou de acordo con vostede co que acaba de dicir. Cando vostede foi concelleiro, casi todos os concelleiros tiñan por esa generosidade, pero aquí non podemos ter toda a generosidade do mundo. Entón, a proposta, mantémola nos términos, que creo que é xusta, mantela así, non? Bueno, rematado logo o debate, sometemos a votación. Votos a favor. 14 votos a favor, votos en contra, non hai abstencións, 3 abstencións. Queda, por tanto, aprobada o punto número 6. Pasamos ao punto número 7, que son dedicacións, no, perdón, 6, sí, xa avanzaba un punto de máis. 6.6, que é coñecemento das resolucións da alcaldía sobre nomeamentos de tenientes de alcalde, membros da Xunta de Goberno local e delegacións efectuadas. Ben, xa teñen a documentación aí, pero por resumir brevemente, na Xunta de Goberno estarán 5 persoas, podíamos ter 6, van a estar 5, que é doña Gloria Prada Rodríguez, Iván Torres Rodríguez, María del Pilar Espinosa Novelle, José Luis Losada Fernández e Marina Doutón Rajo, é dicir, os mismos que estaban hasta agora. Como tenientes de alcalde estaría, por primeira teniente de alcalde é coordinadora do equipo de goberno, doña Gloria María Prada Rodríguez, e como teniente de alcalde, e xa les podo anunciar que tamén foi designado como voceiro polo grupo, pois será don Iván Torres Rodríguez. En canto as delegacións, digamos que urbanismo, infraestructuras, promoción económica, comercio e turismo a reservo para mí, para a alcaldía, que igual que estaba ata ahora, por tanto os venía de xeito directo, inda que, como ustedes saben, en calquer momento os alcaldes, quen sea, pode abocar a competencia e recoller a competencia que sea, calquera, porque todas son da alcaldía e os demás exercenes por delegación de. Bien, a primeira teniente de alcalde, aparte de coordinar o equipo de goberno e representar cando non esteve alcalde do Concello, pois levará tamén Facenda, réxime interior, servicios sociales e discapacidade, tal como está neste momento, igual que doña Pilar Espinosa Novelle, que levará sanidade, drogodependencias, tráfico e mobilidade. A única novedade que varía é no concelleiro de servicios, José Luis Losada, que levará medio ambiente, que era que levaba o concelleiro, que xa non forma parte da corporación, don Miguel Tomé López, e engádelle a obras medio rural e servicios. Doña Marina María Doutón Rajo, Cultura, Ensino e Xuventude, José Manuel Mogán Sobredo, Deportes, Regina López Arias, Consumo, Guillermo Díaz Aira, Tecnoloxía e Innovación, Margarita López Rodríguez, Muller e Igualdade. Iso é como quedan as delegacións de goberno. Logo, a Xunta de Goberno
tamén hai un decreto de delegación, de atribucións, que tamén teñen vostedes aí a documentación. Prácticamente todo o delegable está delegado na Xunta de Goberno, prácticamente todo. E este é basicamente o resumen que les podo facer. Se queren alguna intervención. Sí, moi brevemente. A min, desde Esparta Monforte, o que nos gustaría saber é como temos que falar, o sea, como temos que pedir para ter algunha reunión ou xuntanza con calquera según de que departamento, e se nos temos que dirixir directamente a vostede ou por rexistro como fixemos para pedir xuntanzas, porque sabe vostede que nos las denegan todas. Entón nos gustaría saber como temos que facer. Moitas gracias. Renuncia ao turno don Emilio, na Ecate renuncia ao turno. Pois moi fácil, don Germán, é que usted non pode ter reunións con departamentos. Igual que eu non podo ter reunións con departamentos da Xunta de Galicia ou co Estado. Usted non é goberno, usted é un órgano político da corporación que é aquí. E despois, se necesita alguna información, pode pedir por escrito e ten dereito a ela a que se facilite esa información, acceso ou copia, dependendo, vista ou copia. Pero usted non pode tratar cos funcionarios. Usted pode falar con eles tomando un viño, sí, pero non lle debe facilitar a información, porque teño o deber de sigilo profesional. Non debe facilitar a información. A información pode axoitar por registro e hai que darlle. A que haxa, hai que darlle, porque ten dereito, como representante dos ciudadanos, hai que darlle vista e copia dos expedientes, pero o resto non. Mismo incluso, por exemplo, nos plenos, se usted colle o ROF, lee o ROF, non pode usted facer e preguntar directamente nin ao secretario nin ao interventor. Usted pode pedir á alcaldía que se faga esa consulta, e se a alcaldía o considera oportuno, ben, e se non considera oportuno, pois non. Eso é o que está no ROF. Por tanto, eso é así. De todas maneiras, isto non ten nada que ver cos delegacións de tenencia da alcaldía, nin de xunta de goberno, nin nada desto. Bueno, alguna cuestión a isto das delegacións? Bueno, pois se non hai ninguna, pasamos a votación. Votos a favor? 11 votos a favor, votos en contra? Non hai, abstencións? 6 abstencións. Queda aprobado, por tanto, a proposta. Punto número 7. Réxime de dedicacións dos membros da corporación local e asignacións económicas corporativas. A proposta que se trae é igual que a do ano pasado en cuanto a número de dedicacións exclusivas, igual que o ano pasado non, que fai 4 anos, co mandato pasado. 3 dedicacións exclusivas. Unha delas no pasado mandato non se utilizou en ningún momento e en principio a idea deste ano é exactamente o mismo. Habrá 2 dedicacións que sí se van a utilizar por a Teniente Alcalde, por o Concello de Servicios, e a terceira está aí por si fixera falta nun momento dado que pode o goberno reforzar algunha das áreas. Ben sexa, que máis como teñen posto ustedes na información, ben sexa de xeito parcial ou completa. As outras son completas, pero hai unha, por eso está diferenciada das outras, que se podría utilizar o 25%, o 50% ou o 75%. Eso en canto a as dedicacións políticas, digamos. En canto ao persoal eventual, decir que se propón 2 en vez de 1. No pasado mandato había un solo. A idea neste caso tamén é facer como no caso dos políticos, é dicir que non utilizala, pero deixar prevista a súa aprobación por si en momentos puntuales de eventos de lo que sea, cousas puntuales, fai falta reforzar con algunha persoa e por tanto que este aprobado. Por lo demais, a idea é a mesma que no caso
dos políticos, de que solamente se van a utilizar 2 das dedicacións. Iso en general é o que se propón, 3 dedicacións para concelleiros e 2 para persoal eventual. Por outra parte, tamén se propón deixar como está a asignación a grupos e a asignación por concelleiros, que eran no mandato pasado 300 euros por grupo e 100 euros por concelleiro, e o que sí se incrementa é a asistencia a plenos e comisións, que pasaría de 100 a 150 euros. Éramos dos concellos, ou somos dos concellos do noso nivel, dos máis baixos, no nivel de Monforte, e incluso moito máis pequenos teñen bastante máis altas que aquí. Tendo en conta de que dos 80 euros que vostedes percibían, porque os asalariados non perciben, os que teñen dedicación non perciben, os demais sí, pois hai unha retención de un 15%, por tanto, nadie cobraba os 100 euros, senón que iba cobrando os 85, creo recordar, que era o que viñan percibindo. Por tanto, con esta nova, máis ou menos irían a 130 líquidos, aproximadamente, en torno a eso, non? E iso é un pouco os cambios que hai aquí en isto. Algúnha intervención? Don Germán? Sí, a nos gustaríanos saber por que hai ese incremento nas cantidades salariais dos distintos traballadores e por que ese incremento do 50%, porque nos parecenos exagerado. No dos traballadores non entendemos tampouco porque un é un 10,45% e o outro é un 4,85%, porque si é certo que en noviembre vostedes fixeronlle xa unha subida de un 6,2%, que nos parecía normal, porque foi un pouco o que pasaba co tema do SAF, etcétera, pero non entendemos agora que de maio a junio cal é a diferencia para que haxa esas diferencias. E despois, no 250 euros, pois non sei, o mellor pos plenos pode ser comprensivo, pero un 50% máis nas comisións informativas non lles parece unha exageración? Gracias. Don Emilio, renuncio ao turno. Doña Cati, renuncio ao turno. Pois moi fácil, don Germán, mire, se vostede colle por aí as dedicacións que hai en concellos parecidos ao noso, están por encima prácticamente todos os sitios en cuestións similares, e por tanto aquí non se trata de porcentajes, é unha decisión política. Por certo, eu sabe que non vou a cobrar, o meu sueldo vou pagar a Diputación, por tanto non é un tema personal particular para mí. Creo que a xente que se dedica aos concellos, que se dedica á política, ten que ter un sueldo digno. Xa está ben de denigrar a política, sea conselleiro, presidente non sei que, o que sea, xa está ben. Eu creo que se merece, pero que ademais, mire, eu podo lle dicir, porque xa imaginei que farían ustedes esa pregunta, eu podo lle dicir que hai aquí no Concello, lógicamente, porque así está establecido no seu salario, nadie ven aquí a pillar nada que non lle corresponda, pero hai 5 funcionarios, 3 cobran bastante máis que, en este caso, a teniente alcalde, que cobraron 56 brutos, que despois esos que quedan 2.700 líquidos. A veces pensamos que aquí isto é tremendo, se empezas a calcular, vexes o IRPF, Seguridade Social, etcétera, quedanse 2.700 escasos líquidos. Hai, como digo, 5 funcionarios, 3 máis e 2 igual. Parece lógico que se a maior responsabilidade é do goberno, pois, home, que quere que lle diga? Iso por un lado. E no caso da outra dedicación de 41.000 euros, hai outros 5 que están por encima e outro que está ao mesmo nivel. Entonces, a ver, se aquí alguén vota 12 horas e tes a responsabilidade que tes, pois, home, eu creo que iso hai que remuneralo. Creo que hai que remunerar. Sobre todo, pois, se queremos dignificar a política, que xa bastante degradada está. Entonces, ese é o motivo porque
é unha decisión política, mas é unha decisión neste caso miña, non lle boto a culpa a ningún compañeiro, non, é decisión miña, digo, porque eu non vou cobrar esos sueldos, e como non os vou a cobrar, por eso quero que teña unha remuneración axeitada para prestar o traballo que prestan os monfortinos, e iso é o motivo, pero que sepa que aquí se usted colle presuposto, poderá ver cal é o salario de cada funcionario, de cada personal laboral, e verá como hai por lo menos 5 no primeiro caso e prácticamente 6 no segundo que estarían por encima das respectivas cantidades. Bueno, alguna intervención máis por aí? Sí, non sei por que non o fixo no 2019, porque para vostede mismo, antes de ser presidente da Deputación, puxose 44.500, o sea, 11.000 euros menos. Entonces, isto xa podía ter feito no 19. A maiores, a mí non me parece ninguna cosa de denigrar, pero claro, non entendo, por exemplo, por que non o fixo un de decembro. Se lle parece que era denigrante 44.000, pois en diciembre ben o podía facer. Pero é que a maiores, vostedes viñeron aquí, que fai relativamente pouco tempo, que estuvemos aquí co tema de RPT, a vara de medir é ben diferente. Efectivamente, isto é un tema político, pero estarán conmigo que meteron hachazos por todos os lados, e resulta que ahora o primeiro que fai é subir un 10,5%, que por certo, a min o que me gustaría, porque claro, con vostede hai que aclarar todo, gustaríame que todos os monfortinos ganasen 56.000 euros, vaya por diante. O sea, malo sería que non, algo tendría que estar facendo moi mal para que non me tocara algo que 18.000 personas cobraron 56.000 euros, que non quero decir eso, o que quero decir é que as varas de medir son absolutamente diferentes, e con respecto ao que dice vostede puxose 44.510 euros. Entonces, pois se xa lle parecía denigrante no 19, tuvo ben tempo para facelo, non agora. Moitas gracias. Gracias, don Germán. Eu sinceramente creo que non entendeu nada, de verdad, porque a vas falar de recorte de RPT cando subiu o 80%, fíjese vostede que pasou nas eleccións sindicales. Que pasou? Que aqueles que dicían que os sindicatos estaban en contra desaparecieron del mapa. Fíjate tú, é que votaron foron os traballadores, é que eu non votei. Así que, fíxese vostede, pero mire, isto faise a principios de mandato. Este é o pleno da organización. E no pleno da organización do 19 consideramos aquilo. Hoxe consideramos isto. E vou a dicir unha cousa. Eu daquelas ainda non cobraba da Diputación. Por eso puxen eso. E iso quere dicir que non estou mirando para o meu bolsillo. Porque senón xa o pondría daquelas. Non estou mirando para eso, don Germán. Estou mirando para outros compañeiros. E se usted non entende, o seu problema. E logo, non fale vostede de 56.000 euros, así como se fora non sei que, porque hai que mirar o que se vai líquido na nómina. E o que vai líquido na nómina son menos de 2.700. Faga os teus números, menos de 2.700. Por lo tanto, non falaremos ahora aquí de cosas que parece que son unha e son outra. Don Germán, vamos a empezar ben o mandato, porque usted non ten a palabra, non me interrumpa, porque non lle vou a consentir. Eso digo yo xa de entrada. Se vostede empeza así, vamos a acabar, bueno, acabará usted moi mal, porque non o vou a consentir. Eu son respetuoso cas intervencións de todos. Ahora, usted tamén vai ser, e se non escoitará o pleno desde fora. Eso xa yo digo. Xa levo aguantado moito, e non estou disposto. Como usted vexa. Claro, é dicir, vir aquí dicindo que metemos recortes na RPT, hombre, por favor. A ver, non hai ningún traballador que perderá un euro, ni uno. Como dice que metemos recortes? Pasa que, por eso nas leyes tamén dicen que al que viere e entendiere. Non só a veces vese non se entende. Entonces, pues, para os que entendan, que sepan que isto é así, non? Bueno, se non hai máis intervencións, sometemos a votación o tema das dedicacións, que é o punto número 7. Votos a favor. 10 votos a favor, votos en contra, un voto en contra, abstencións, 6 abstencións. Queda, por lo tanto, aprobada a proposta. Pasamos ao punto número 8, que é designación, bueno, xa está, que é a designación de personal eventual. A verdad que temos que votarlo, porque expliquei no xunto, pero temos que votarlo. Entonces, xa o expliquei antes, hai unha proposta de 2 persoas, a idea é utilizar unha,
pero se fai falta utilizaremos as dúas en momentos puntuales, porque además deusenos un caso que a persona que estaba tuvo unha baixa lógica por paternidade e tivemos dificultades para cubrir esa plaza legalmente, porque non estaba prevista esa cobertura e hubo que facer un outro tipo de contratación. Por tanto, para evitar que pasen ese tipo de cousas, deixamos previsto isto xa ahora no pleno de organización. Entón, temos que someter a votación o punto número 8, que é designación de personal eventual e dación de conta da resolución. Votamos. Quer intervir? Si, hombre, venga, pensei que xa intervir antes. Estaban por puntos e por eso non intervir. Vale. Non, é simplemente facer unha reflexión ou unha proposta ou como queira chamarlle, e repito, sin acritud ninguna. Nosotros neste punto son conocedor do traballo que fai a persoa, neste caso, pois, a personal de confianza, a personal de prensa, non? E se hai dúas designacións, pois, e hai que cubrirlas, cúbranse. Eu que se lle digo aquí, eu lle pediría para o futuro, sobre todo hoxe que é o primer día, vir en un modo constructivo, de que as redes sociales do Concello se abran máis aló do que é única exclusivamente corporativo. Por exemplo, vemos que non é o primer caso de que, repito, sin acritud, que en alguna inauguración ou en algún evento se nos ten cortado ou por lo menos non aparecer na foto, non sei, non quero pensar que sea intencionado, pero ten ocurrido, e despois que as redes do Concello se utilicen tamén para promocionar eventos que haxa no Concello, inda que de outras asociacións ou de outras entidades culturais, deportivas e demais, que isto quero fixarme no que fan noutros concellos de todas as cores políticas, non somente do PSOE ou do Bloco ou do PP. Aquí é algo máis global e que sabemos que o traballo que fai a persoa neste caso de prensa, que digamos, ten volumen de traballo por o Concello que se genera, pero pois se esa persona de reforzo, pois se hai que utilizarla, que se utilice, pero que se utilice esas redes do Concello, non quero utilizar a palabra propaganda única exclusivamente, pero que sí, que se valore esa posibilidad de ampliar as redes sociales, que la dá traballo, porque dá traballo levalas, sin pois abríndose máis al lado que é únicamente corporativo. Rematou. Moitas gracias. Alguén máis quer intervir? Si, nada, eu ratificar o que dice o meu compañeiro, pero é certo que isto xa o trouxemos moitas veces sin acritud tamén, e vostedes teñen un Facebook que é do PSOE, ainda que lles moleste. Algúnas cosas se lle corrixen e tal, pero claro, efectivamente creo que eso non o van corrixir, entonces sigan facendo o que queiran, pero o certo é que é unha cantada manifiesta o que fan co Facebook, porque non é o Facebook, é o Facebook do Concello de Monforte de Lemos. Igual que poñen o da auga que para todos, pois deberían poñer as cousas que fan os demais, Experta Monforte, o BNG, o PP, etc. Non son capaces, bueno, pois vamos a ver se este ano son capaces ou son quen de facelo, e eso, sen acritud, como Emilio, constructivo. Pues moitas gracias, don Germán. Voy a contestar moi fácil. Mire usted, por exemplo, a página da Xunta de Galicia, a ver se tamén sale. No, escoito, home, pero de verdade, usted ten un problema serio, así, moito mellor así. Eu creo que o grupo parlamentario do Partido Socialista e o grupo parlamentario do Bloque Socialista Galego non salen na página da Xunta. É que eu, de verdade, vine a decir que salgan os grupos da corporación é non saber onde se vive. Pero mirad de calquer goberno, a ver se é do Pueblo do Rollón ou de calquer outro concello de aquí do lado. En fin, ter que escoitar estas cousas que un ten que rirse, con todos os respetos do mundo, sin acrito, como dice vostede, pero é para rirse. Así que, bueno, non sei se hai alguna intervención máis.
é precisa. Mire, eu non nombrei as publicacións de outros grupos políticos, xa fun bastante cauto porque xa sabía por onde iba a vir. Entonces dixen de outras asociacións culturais, aínda que o Concello casi colabora en casi todas, pero hoxe nos, por exemplo, xa falando que nombrou o BNG, temos un acto público para todo o mundo sobre a entidade de xénero, donde o Concello colabora con nosotros, dixéndonos o local. E é unha actividade que é asépticamente política e na que organiza o partido, o BNG, pero que se podía haber publicitado. Por exemplo, pero eu non falei de partidos políticos, falei de asociacións de veciños, culturais e demais. E así que é complicado porque hai que ter, para estar encima deso hai que ter personal, porque é complejo, pero pode facer. E se a Xunta non o fai, pois xa bastante gracia teñen con non facelo. A Xunta tamén goberna o PP e pacta con vos. Vostede vai pactar con vos? Non. Pois exactamente. Pois non seguir porque fagamos demais. Fagamos o que podamos facer nós. Isto, ainda que parece ahora que é así un pouco de retranca e cachondeo, pero é algo serio porque a xente cada vez pois utiliza máis as redes sociales para enterarse das cousas. E máis, para poderlle un exemplo, hai un tabloide nas redes sociales de Monforte onde aparecen todos os eventos. Pois eso podía facerse desde o Concello. E a proposta é deixar en riba, comento aquí, como proposta constructiva. Se vostede xa dixo que non iba a facer, bueno, pois a ver se algún día cambia de opinión. Gracias. Gracias. Eu non dixen que non iba a facer. Usted non me escoitou a min eso. Eu empecé falando de que, mire, usted se a fai a Xunta ou dos concellos. Que o Facebook do Concello é do Concello, non é de asociacións nin de partidos políticos. É do Concello. E o Concello ten un goberno nun sitio de un color, nun sitio de outro color. E é que non gestiona. Non é outra cosa, don Emilio. Bueno, sometemos a votación o punto 8. Votos a favor. 10 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 6 abstencións. Queda, por tanto, aprobada tamén esta proposta. E antes de levantar a sesión, no tono eso de sin acritud, vou-nos informar, digo, por temas da xenda. O próximo día 5 de julio ás 2 da tarde, cando a xente sale de traballar e tal, un pleno rápido, espero que, vamos, sea rápido porque vai ser un punto, 2 puntos, pero o mismo, debe tirarse conxuntamente, votaránse por separado, que é para aprobar a bonificación do ICIO de 2 empresas. Unha, se os pode dicir quen son, un é dun glamping que se quere facer na zona de Bullade e outra é do polígono, que é a ampliación do Bigani por un lado e a do glamping por outro. Entonces, en principio, como en ambos casos cumplen, despois hai que verificalo no seu día, pero a priori na solicitude dicen que van a crear, nun caso máis de 6, as dúas, máis de 6 postos, que é o que establece a ordenanza, mínimo 6. A do polígono está claro. A que está fora do polígono habría máis dúdas, pero a idea de conceder yo por un motivo, que é que esa actividade non ten cabida nun polígono industrial. Por tanto, se é unha actividade que non ten cabida nun polígono industrial, pois se pode asimilar a como se ve un polígono pequeno fora do que é o polígono grande. Non é un tema, digamos, de utilidade pública. Se fora de utilidade pública, estando no casco urbano, a ordenanza prevé un porcentaxe menor de bonificación. Non sei se me entenderon ben. Así que, en todo caso, xa os explicaremos o día 5, que é simplemente a solicitude que fan eles e o informe que haya que facer para a aprobación desa bonificación. Entón, para efectos da xenda, que conten co día 5 ás 2 da tarde habrá un pleno extraordinario para estas dúas cousas, porque corre prisa, porque tamén ese día acabaría o plazo para pagar o ICIO e, por lo tanto, pois para facelo un plazo temos que facelo aí. Bueno, pois nada, non hai máis asuntos que tratar, por lo tanto, levantamos a sesión. Moitas gracias.